Todo a punto, todo preparado e o noso protagonista de hoxe tamén. Aí está no quinto chanzo, José, disposto a pelexar polo bote. E se alguén que nos está a ver a arestora quere saber o que se sinte participando na Atrápame, xa sabedes, escribídenos aí o 618-388-087. Nos encantados de abrirvos as portas deste plató. No que hoxe hai en xogo, por certo, 27.900 euros. Aí están, José. Unha boa cifra que se non dá pouco ochenteiro, para unha boa parte pode dar, José. Iso sí, hai que esmerarse como ben sabes. Vouche facer 5 preguntas e cada unha das que contestes ben terá pois unha recompensa de 100 euros. Se fai un pleno, se acerta as 5, levará o bote. E con que categoría xogamos hoxe? Pois ímolas ver. Hoxe enfrontaste a fútbol, cantantes, actores, deportes e libros. 60 segundos por diante para sacar estes 5 acertos e sumar eses 27.900 euros que hai en xogo. Preparado? Pois veña, moita sorte. E tempo, fútbol. Como se chama o estadio no que o Club Deportivo Castellón xoga os seus partidos como local? Paso. Paramos o tempo. 7 segundos que transcorreron. Gustache o fútbol? Pouco. Pouco. Ou nada. Ou nada. Bueno, se Teño un pouco difícil por ali. se che atraganta esta categoría, temos outras 4 para que logo na segunda volta poidas pasar. Sí. Se che ven a cabeza o estadio do Castellón, 100 euriños que ganarás. Moi ben. Continuamos. Pois veña, colle aire. E tempo. Cantantes. Grupo liderado por Raquel del Rosario con referencias á mitoloxía grega. Paso. Actores. Con que película debutou o actor George Clooney como director? Paso. Paramos o tempo de novo. 39 segundos por diante. Imos agora coas categorías de deportes e de libros. Preparado? Moi ben. Veña, concentración. E tempo. Deportes. Quen foi o primeiro tenista masculino en gañar 24 torneos do Grand Slam? Rafa Nadal. Non é correcto. Libros. Quen escribiu a novela O Señor das Moscas de 1954? Sarkovsky. Paramos o tempo. A falta de 25 segundos. Xa coñecemos todas as categorías. Agora fai bo uso deste tempo para ir ás que creas que estás máis preto. Recordamos, en libros veremos si é a resposta correcta ou se non. En deportes non é Rafa Nadal quen gañou por primeira vez, tenista masculino, en gañar 24 torneos do Grand Slam. Seguimos buscando esa película na que George Clooney debutou como director. En cantantes, grupo liderado por Raquel del Rosario con referencias á mitoloxía. E comezaremos esa segunda volta na categoría de fútbol. Atento, José. E tempo, non é correcto. Fútbol. Paso. Imos logo a cantantes. Ketama. Non é correcto. Actores. Tres Reyes. Non é correcto. Deportes. Tenista masculino, 24 Grand Slams. Novak Djokovic. É correcto. Libros. O Señor das Moscas, quen o escribiu? O Señor das Moscas, quen o escribiu? Non me acordo. Non pasamos logo. Fútbol. Estadio do Castellón. Pajaritos. Imos a cantar Vamos a ver. Pajaritos. Era non. Era do Numancia. Tempo. Os Pajaritos quedan aí en Soria. Buscábamos o estadio de Castalia. No, de conectía. Castalia. El sueño de Morfeo era o grupo de Raquel del Rosario. Seguro que te sona. Sí. Por suposto. En actores, a película era Confesiones de una mente peligrosa, coa que George Clooney debutou como actor. E quedábanos William Golding, co Señor das Moscas. Era a novela pola que che preguntábamos. William Golding, tan importante director e tamén guionista de cine. Aquí o que importa realmente é ese acerto, ese Novak Djokovic. Parabéns, José. Grazas a ese acerto na categoría de deportes, 100 euriños que van para Valdoviño. Aí con noso amigo José. E ollo, que no próximo día máis é mellor. O bote segue a medrar. 28.200 euros en xogo. Non verdades, vémonos ata a festa. Aí.